este tipo de asambleas, de encontros, é unha forma de revoltarse. Existe outra realidade, existe outras Coruñas, existe unha cidadanía activa que na medida que se xa coñecedora do seu patrimonio pode pisar firme e pode principiar a mudar o seu presente e tamén o seu futuro. A cidade de Coruña vive desde sempre nun constante debate. Ás veces é esa cidade provinciana que quere ser un pequeno Madrid, que mira sempre dende esa posición axionllada de provincia, e outras veces non, esa cidade de barco, que entende que a súa identidade é Galiza e que esa identidade galega esténdese por todos os camiños de mar. Eso que espero, que na medida que nos coñezamos, que nos recoñezamos e que poñamos en valor toda esa forza, pois encontremos verdadeiras solucións aos problemas cotiás, que sexamos protagonistas do noso presente. Xa decía Celso Ferreiro, ser dun tempo e dunha terra. É iso o segredo, para, neste caso, para unha transformación real e verdadeira. É necesario o debate, a palabra, e escoitar, e tamén a sinerxia. Saber que nestes momentos de tanto desacougo e de moitos medos, que hai moita xente concienciada e comprometida coa realidade deste país. O BNG ten que ser o que é a grande referencia da nación galega, unha nación que está sendo constantemente negada, unha nación que lle dá posibilidade de realización plena aos seus cidadáns e que só encontra unha verdadeira opción real no BNG en cuestións moi simples e cotiás como a lingua. Non coñezo ningún partido de verdade que defenda de verdade a lingua como o BNG. Aí comezamos. O BNG ten que ser, insisto, como xa dixen antes, o grande referente desta nación, Galicia.